O programa Camiños de Coñecemento regresa a Rianxo. Hoxe comeza esta nova edición que contará con 6 seminarios nos que se afondará en diversas materias. Un dos programas que xa está asentado no Concello de Rianxo é Camiños de Coñecemento e Experiencia. Esta tarde comezou unha nova edición deste proxecto que se desenvolverá na súa totalidade no Auditorio Rianxeiro. Vai ser en 6 xornadas que comezan hoxe e son ao largo da semana próxima e da seguinte. Temos anotados en torno aos 35 alumnos, todos eles, bueno, como se sabe, son maiores de 50 anos, creo que o menos maior creo que ten 55 ou 56 anos e, bueno, un pouquiño seguindo a estela que destes anos anteriores, encantados de poder ofertar un ano máis. Igual non só se afondará nun tema, senón que se tratarán diferentes ámbitos do coñecemento. Dende temas de matemáticas, dende tema de artístico, dende humanidades e creo que hai outro dende un pouquiño de música. Bueno, creo que son 5 temas que se van a tratar e ao cal o nivel é un nivel bastante alto. Xa que todos os seminarios e obradoiros serán impartidos por profesores da universidade. Creo que son en torno a 6 profesores, 4 deles son profesores eméritos e os outros 2 son profesores que están bueno, todos están en activo, pero bueno, non estarían xubilados. Entonces, sí, son 6 profesores dun recoñecemento moi amplio. Quen destaca esta iniciativa centrada nas persoas maiores de 50 anos para que tamén sigan ampliando os seus coñecementos. Participei o curso pasado na entrega de diplomas que se fixo en Compostela e a acollida, bueno, é espectacular. Entonces, contamos con que este ano vamos máis ou menos na mesma, igual subimos un pouquiño os alumnos, onte mesmo aínda se anotaron a última hora de 3 persoas máis. Entón, nós estamos encantados con que bueno, é dicir, a xente participa ano tras ano e, bueno, nos vamos ofertando un pouquiño á xente un pouco tamén do que eles mesmos van pedindo. Para as persoas que queiran participar a última hora tamén poderían inscribirse. Comeza hoxe, pero, bueno, sería un pouquiño andar un pouco a correr, pero si ainda se podría anotar. Onte mesmo foron retrasando, algún estaba un pouco pendente a ver se podía ou non podía e ao final, é o que dicía antes, onte mesmo 3 persoas máis se anotaron e creo que dos que se anotaron non se dou nada de baixa, sempre hai ese pequeniño, 1 ou 2 persoas pois sí que se anotan, pero pois surgelle calquera imprevisto e se dan de baixa. Este ano non foi o caso. A xornada de mañá será un obradoiro práctico no que se dará continuidade ao tratado hoxe para que serven os insectos da man do profesor emérito da Facultade de Bioloxía José Carlos Otero.